Moi boas a todas e a todos. Tras este pequeno parón por Nadal, volvemos con máis ganas que nunca e con máis enerxía para comezar aquí o A Debate no Eirado. Ademais, traemos novos convidados. Neste caso son Julián, Lucía, Iria e Fabián. Graciñas por estar hoxe aquí, pero, como sempre, antes de nada, imos saber un pouquiño máis sobre esta vila. Dis que Valga é o berce da Ría de Arousa e como se dunha meniña se tratase, estou disposta a rolar a vila que hoxe nos acolle. O municipio que noutrora recibía o nome de Cordeiro está teigado de pegadas do pasado, pegadas que se poden visitar neste Museo da Historia de Valga. Mas non é soamente o berce da Ría de Arousa, tamén é o rolo das augas das súas fervenzas e lagoas, dos seus pazos e das súas numerosas igrexas. Valga non é un simple berce, é unha vila con encanto resgardada pola benquerenza das súas xentes. Pois así é, como vistes, estamos en Valga, pero en concreto no Museo da Historia de Valga. E debo dicir que é un lugar que acolle unha exposición ben especial, pois é adicada a unha das súas veciñas, Bella Otero, que, para quen non o saiba, pois foi a primeira artista internacional deste país, e si, era veciña daqui de Valga. Entón, imos comezar a falar sobre un tema ben vinculado con esta muller, con Bella Otero, que é o feminismo. Vou-vos comezar preguntando, que é para vós o feminismo? Comezamos por aquí, Lucía. Home, pois para min é ese movimento que trata que homens e mulleres pois teñamos as mesmas oportunidades, sexamos iguais. Sinxelo, pero dou no clavo, non? Por aquí, de acordo? Se tuvera que añadir un pouco máis, pois, ese movimento social, cultural, económico, académico e todo, que busca a igualdade das persoas, en concreto, pois, a loita das mulleres pola igualdade, a igualdade das persoas, loitando un pouco contra esas desigualdades ocasionadas polo xénero. Bueno, facendo fincapé en que afecta a todos os ámbitos, por aquí vos como definiríades o feminismo? Eu como unha necesidade, a maiores do que dixeron eles, porque é absolutamente necesario. E por aquí? Pois eu creo que as tres aportacións dos meus compañeros están bastante correctas. Sí, sobre todo cadro que a miña compañera Lucía. Fabián, ti onde crees, en que ámbitos se aprecia máis esa desigualdade? Sobre todo a hora de poñerse a traballar no mundo laboral, aí sí que hai unha desigualdade bastante importante, xa que non teñen as mesmas oportunidades que nós ou os traballos non poden realizar os mesmos traballos que os homens. Iria? Un pouco tamén ligado ao tema do traballo, o factor dos coidados, que ao final sempre recae sobre as mulleres e, por tanto, teñen que desvincularse bastante do tema laboral e non poden chegar a postos superiores nin involucrarse tanto porque son os que teñen que quedar na casa ou cos pequenos ou cos maiores, entón... Si, ese aspecto tradicional, non? De que as mulleres quedan na casa, non se poden evolucionar tanto laboralmente. Vos estades de acordo cos compañeiros? Si, eu diría o mismo, a nivel de desigualdade, sobre todo no económico e no feito de conciliar. Logo, hai outras cousas a maiores, suprimos igual máis o sexismo, estereotipos, todo esa cuestión do corpo que nos obxectualizan. Máis tarde vou preguntar sobre isto, o teu compañeiro Julián, que opina?
Sí, estou de acordo que no ámbito laboral, pero eso, como di Lucía, tamén o tema da sexualización son dous dos factores que, ao mellor, a temprana edad, ese é o que máis sufres e despois xa, o máis tardía, pois o laboral é o que máis ten presencia nas vidas. E xa que antes me estabades definindo o que era o feminismo para vós, hai quen o define como unha loita das mulleres por acadar esa igualdade. Pero é somente das mulleres ou deben involucrarse tamén os homes? No, a ver, o sea, eu penso que está encabezada por mulleres, pero eso non saca que non poida tamén loitar homes por ese dereito. Ao final, é como unha manifestación, por primeiro exemplo da manifestación, pois, contra a guerra e todo, non só se manifestan os que están en guerra, tamén a xente por evitar eso. Lucía? Se é un movimento que está involucrando a toda a sociedade, todos temos que poñer da nosa parte, aínda que sea unha loita de mulleres polo feito de que somos nós quenes queremos poñernos ao mesmo nivel que merecemos, ao nivel que todas as persoas, eles tamén teñen que poñer da súa parte, loitar contra ese machismo, contra os micromachismos, non é só unha cuestión de que se poñan as pilas as mulleres, os homes teñen que facer iso e máis. Unha loita na que debe involucrarse toda a sociedade, non? Sí. Un pouco tamén, por que di Lucía, é a única loita social que ten aliados, que non estás ou a favor ou en contra, danlle esa oportunidade como de estar un pouquiño a favor, pero non de todo, porque lle quitan dereitos. Entón, ao final, hai que facer aí unha ruptura bastante importante con todo o que xa teñen adquirido en función de que todos sexamos iguais. Dicíasme, Iria, que lle quitan dereitos. Que lle Que quitan dereitos os que nos faltan a nós, ao final? Evidentemente, o que falábamos do laboral, pois si os postos de arriba sempre están solamente dedicados a homes e hai unha muller, como que non van deixar entrar a dúas, que se peleen dúas mulleres por ese posto porque o resto xa son nosos. Entón implicaría perder todos esos postos de directivos, por exemplo, para que unha muller poida entrar, que ten os mesmos, o sea, a mesma capacidade Estar que un home. Sí. Fabián, ti que opinas? Os homes tamén debedes formar parte deste movimento? Obviamente. Temos que botarlles unha man e elas a nós e creo que en conxunto sería todo bastante máis fácil. E pensades que é suficiente centrarse solamente nesa desigualdade de xénero ou tamén debemos ter en conta outros aspectos como etnia, clase social? Claro, ao final todas as desigualdades, todas as formas de opresión se van como xuntando e afectan. Ti se eres unha muller, pero ainda por encima es, eu que sei, negra. O sea, hai outros factores. Por exemplo, lesbiana, non hetero, pois ao final son cuestións que se van unindo e a opresión é moito maior. Eso é innegable. Todo suma e ao final acaba sendo moito máis grande. Por aquí, de acordo cos compañeiros? Totalmente. E credes que o feminismo evolucionou, o que comentabades antes, na forma de criticar eses corpos? Depende do ámbito e depende do tipo de contenido, porque, non sei, sigue habendo anuncios que sexualizan ao corpo femenino e todo, a muller, pero por outro lado, pois tamén hai outras ámbitos, como mellor en términos de cultura, así que se ven como máis figuras do pasado, se empezan a dar máis relevancia, ou no cine pois empeza tamén a non, máis en cine de autor ou de máis cultural, non? Obviamente as grandes producións siguen sendo moi machistas, pero eso, en certos aspectos sí que se ve un cambio. Non tanto como se debería vendo na etapa na que estamos e no que vivimos hoxe en día, pero algo sí que se ve. Sí, porque, por exemplo, nas pantallas é certo o que estabas comentando, non? Quen critica a figura do home ou o seu aspecto físico ou o seu deterioro polos anos? Ninguén. O da muller sí que se pon en cuestión. Por iso que eu creo que non houve unha evolución como tal, o que fixemos foi un cambio. Antes criticábamos unhas cousas e agora outras. Que non hai esa evolución. De acordo cos compañeiros ou pensades que sí que houve unha evolución? Ninguna. Ninguna? Obviamente ninguna. Seguimos tendo unha sociedade moi machista na que a muller está desligada de todo. E non que di el do audiovisual é así, vese moito máis. Sobre todo nos videoclips de cancións así, sempre se utiliza a muller para vender o produto. E ademais, eso, perdón, é como que se
vende un falso empoderamento para que a muller sexa como libre de vender o seu corpo ou de vender a súa imaxe, pero é porque estás empoderada, e que se tuveran outra forma, outros recursos para obter ese mismo tipo de ingresos ou esos beneficios, evidentemente nadie estaría vendendo nin a súa imaxe nin o seu corpo. Agora que falades de vender imaxe ou corpo, as redes sociais están moi vinculadas a isto. Pensades que están prexudicando ou beneficiando este movemento? Axudan tanto como perxudican. Están a par. Tanto visibilizan as partes positivas e tanto as partes negativas. O sea, os discursos de odio vense máis e os discursos de apoio tamén se ven máis. Entonces é un pouco tirar por ambos lados. Lucía? Eu casi creo que contaminan máis do que axudan. Aínda que é certo que hai aspectos positivos que poden axudar a visibilizar X cousas, ao final o malo é o que predomina, e os discursos que máis calan, sobre todo na xente máis nova, son os tóxicos, os negativos. Iso é certo, pero bueno, tamén é certo o que comentaba que moitos discursos a favor do feminismo estánse visibilizando e difundindo a través de redes sociais. Entón temos aí esas dúas partes. Vos que opinades? Eu estou máis aí con Julián, que eu creo que prima máis o feito de que algunhas persoas poidan ter referentes como, por exemplo, o Oco das Campanadas con Lala Chus, que é unha persoa que pois é gorda, é unha persoa que saleu de redes, é feminista, ten un discurso que apoia todo isto, entón me parece que prima máis que haxa ese referente para todas as criaturas que nunca pensaron poderse ver representadas en un medio como ese, que o feito de que pode ter moito odio, que sí que é unha faena, e sí que hai moitísimo, pero eu creo que é máis como a labor social que pode facer. Sí, pero o que falábamos antes, Lala Chus, quen está falando de que é unha persoa feminista, do seu traballo? Ninguén puxo o foco no seu aspecto físico. Por aquí, que opinas? Pensas que as redes axudan ou pola contra prexudican? Eu penso igual que a Lucía, que perxudican moito máis do que axudan. Debería ser unha ferramenta para ir máis alá e cambiar algo un pouco a sociedade. Pero hai moito cazurro por aí adiante. Comezábamos falando da Bella Otero, unha veciña de aquí, pois que por diversas circunstancias tivo que emigrar. Entón, disto é precisamente do que imos falar agora, da migración, porque Valga tamén é un concello que acolle. Como estades vendo en pantalla, acolleu recentemente a uns migrantes. Entón, pregúntovos, é a migración un dereito humano? Sempre que sea para mellor, penso que deberíamos colaborar todos. Igual que antigamente nós fomos afora para mellorar, deberían vir aquí e mellorar. Sí, que non nos podemos esquecer que nós fomos un pobo que emigrou. E Iria, ti que opinas? É un dereito? Considero que ningún ser humano é ilegal en ningún sitio, entón, evidentemente, estou totalmente de acordo. Cidadáns do mundo, ao final. Por aquí. O mesmo, evidentemente, non se pode abandonar unha persoa a súa sorte se veñen aquí por unha razón. Por unha necesidade, sí. Incluso. Sí, o sea, é un dereito, está recollido nos dereitos humanos, non sei que artigo, pero bueno, ao final cada persona é libre de tanto sair como a entrar no país, e hai moitos máis dereitos que están relacionados con isto, como o dereito de asilo e todo, que ao final tamén se estás perseguido, pois estás dereito a refugiarte en algún sitio, pois é totalmente dereito das persoas. E que impacto pensas que pode ter esa migración para o país que acolle? Isto hai que ter en conta si a forma na que se fai esa migración, porque pode estar máis regularizada ou menos. Entonces, os impactos, obviamente, canto mellor este feita, ou sea, canto máis regularizado este, máis positivos son. Pero ten impactos tanto económicos como sociales, culturales, pois en outro tipo de culturas que se mezclan que xa está no lugar, económicos, porque pois, ocupan postos de traballo que ao mellor aquí non se tal, na agricultura e todo aquí está moi... Así, estamos tirando moito da migración. É certo, entonces, eso, entonces, pois... Sí que hai un impacto, todos os ¿no? aspectos, hasta económico, eso, académico, etc, etc. Lucía, estás de acordo? Pensas que hai un impacto no país que acolle? Un impacto sempre vai haber, un pouco máis que engadir o que dixo Julián, a verdade. Podemos falar tamén do impacto que ten nas persoas que son os locais. Que claro, por exemplo, nun concello como Valga é certo que é unha población, bueno, hai moita xente de terceira idade, digamos.
E a veces é difícil que eles vexan como algo positivo esta migración, hai de todo, evidentemente. Pensas que ese rexeitamento á migración está máis enfocado niso, nas persoas de terceira idade, ou hai xuventude que agora mesmo tamén... Porque eu penso que ese odio que se está incitando, sobre todo en redes, que está en auxe, sobre todo nos máis novos. Dixen terceira idade, Sí, pero refírome... É certo que iso ves en todos lados e cada vez hai máis xuventude que o tema dos dereitos humanos. Claro, é que a terceira idade igual o podemos entender polo feito de que, bueno, están creados nunha sociedade máis tradicional, que non o chegan a ver, pero o problema é na xuventude. Sí. Eso sí é un problema. Exacto. Vos, que impacto pensades que ten na sociedade que acolle? Eu non vou estar máis de acordo, así que o tema do rexeitamento que pode haber, así como hai un auge de machismo nas xeracións máis xóvenes, con isto tamén o tema todo do racismo, así como non queren que as mulleres lle quiten o seu, que os de fora tampouco lle quiten o seu, entón, a parte de todo positivo, hai moito traballo social que facer aí na base, na educación, de entender o resto da... Incidir na educación, sobre todo os máis pequenos. Que opinas ti? Eu opino o mesmo que os meus compañeros. Simplemente añadir que eso pasa a tallar con programas socioculturales, con intentalos integrar dentro da nosa poboación e dentro da nosa sociedade e dentro das asociacións traballar para intentalos axudar e que estén máis cómodos e nós tamén estar máis cómodos. Sí, procura solucións para esa mellor aceptación, digamos. Claro. E que opinades desta migración como arma política? Porque é certo que os políticos inciden moito nisto. A ver, Iria, que me poñas aí unha cara... Que evidentemente, dependendo de quen fora a idea, outro partido político vai a levar como ao extremo todas as cousas menos positivas que pasen desto. Se hai unha persoa estranxeira que comete algún tipo de acto delictivo, vai se incidir moitísimo na nacionalidade, non vai a importar que leve traballando aquí moitos anos ou todo o que aportase á sociedade, senón que era estranxeiro. Entón... Ti que opinas que os políticos empreguen isto como arma? Creo que é unha arma bastante delicada e que deberían ter un pouco máis de cuidado con eso, porque ao final estamos xogando con a vida das persoas e co que eles pensan, realmente. E por aquí? A ver, a migración claramente sí é unha cuestión política, pero que de aí a que se use como unha arma, aí está o problema. As políticas teñen que ir encaminhadas a axudar a estas persoas e non a través deles conseguir votos ou conseguir o que sexa. Claro, ademais é moi peligroso porque esas estrategias políticas vense moi reforzadas hoxe en día que as redes sociales, que as fake news, que os bulos e todo, algo que digan que pode en un primer momento parecer que está dicindo, se o ves moi reforzado, sobre todo na xuventud, que é a máis vulnerable a estos estímulos, o ves moi reforzado nas redes sociales e no teu ámbito, pois, ao final acaba lo crendo. E agora que falabas ti, pois iso, de redes sociais, medios de comunicación, como pensades que afectan os medios de comunicación na percepción que temos sobre a migración? Bueno, ti antes comentabas, non? Cando hai unha noticia, incides en que non era de aquí ou... Sí, que depende dos medios tamén un pouco que consumas, porque se te limitas solamente, por exemplo, a televisión, pois depende moito do canal no que poñas, vas a ver a noticia vista desde un punto de vista ou desde outro. Se consumes máis ou mellor máis prensa digital ou máis por redes, sempre ves un pouco menos sesgado, sempre está a ideoloxía sempre está presente. Pero podes ter información máis dun lado ou do outro e podes formarte unha opinión aí, pero bueno. Ti como pensas que inciden os medios nesa percepción? Na xente, sobre todo na xente máis maior, moitísimo. Sobre todo en cadenas que están máis ligadas a un partido político ou outros a outros. Porque a xente maior, ao final, o que consume é a tele. Sí, ao final temos que contrastar esa información, non fiarnos simplemente do que estamos a escoitar, non? Claro, pero para nós é moito máis fácil porque temos os medios digitais para facelo. As persoas maiores, pois, ou usar un móvil ou usar unha tablet, limitaos un pouco máis. Entón, están expostos ao que lles din e como lles din. Sí, a fonte de información que teñen é simplemente os medios tradicionais, digamos. Sí. Por aquí, como pensades que afecta isto? A ver, a prensa, por algo se dice o cuarto poder, evidentemente influencia a opinión pública. Eu creo que hai moitísima falta de alfabetización mediática en todos os sectores, en todas as idades da sociedade. Non sabemos ler prensa, lemos
un periódico ou dous, pero son da mesma ideoloxía política, e aí é o que comentaban eles, aí está o problema, no sesgo. Hai que nutrirse de diferentes formas. Ti estudache xornalismo e comunicación, pensas que realmente os medios cumpren unha desas bases que ten que ser obxectivo? Pensas que se cumpre? Non, é imposible que un medio sexa obxectivo. Eso, o importante é saberlo, que nunca van a ser obxectivos, pero por eso de contrastar, ler diferentes medios. Ademais, hai medios máis acreditados que outros. Eso é así, hai uns que están moitísimo máis comprometidos co que son os dereitos humanos, dereitos sociais, e outros que xa só con ler os titulares xa ves por onde... Sí, pero bueno, non todo o mundo sabe ver, por iso incidir en como se consume tamén a información. Efectivamente. Ti tamén estudaches comunicación, entón podes nos falar sobre o tema. Seguindo o que decía Lucía, ao final, no momento que existe unha financiación, por moito que sexa pública, a pública tamén está adherida ao partido político que está rexindo nese momento. Entonces, esa objetividade, pois, difumínase un pouco. Pero, bueno, tamén estamos dicindo todo o malo, que ao final o sensacionalismo é o que máis gana, é o que máis boom ten, pero tamén as redes sociales, a tele a veces, permite visibilizar pois, casos particulares certas persoas para poder empatizar un pouco máis co caso e ca problemática. Así é, que tamén son de axuda. Sí, pero bueno, antes como igual no tema das redes sociales co feminismo e todo, vese moito máis o negativo que o positivo. E falando un pouquiño de todo, imos falar de outro tipo de migración que é o éxodo rural, que é xeralmente dos mozos que emigran do campo cara á cidade. A que pensades que se debe este tipo de migración? A ver, a veces sí que é certo que dependendo do que estudaras ou ao que te queiras adicar, no rural pois non podes facelo, no rural ou no concello no que vivas, entón é inevitable que teñas que marchar fora na busca de oportunidades, eso non quita que non haxa oportunidades aquí. Claro, o sea, no primer momento a razón principal pola que tens que marchar ou pola que creo que tuvemos que marchar de todos á cidade é por eso, por estudiar e por formarte, porque aquí non hai tanta variedade, tanta oportunidade como hai na cidade. Non saca eso, que despois pode haber aquí e que podas volver. Pero unha vez estado ali, pois é verdad que a maioría da xente pois, prefere quedarse nese ambiente que volver ao rural. Sí, porque igual temos que crear nós aquí a oportunidade, non no rural. Por aquí, por que pensades que se debe ese éxodo rural? Sí, aparte diso tamén por gustos, porque a mellor che guste máis vivir en un sitio máis urbano que máis rural. O motivo principal que eu opino é por traballo ou estudos. E pensades que a ausencia de servizos pode ter algo que ver? Ou, por exemplo, aquí no Concello de Valga estades contentos cos servizos cos que contades? No Concello de Valga non nos podemos queixar, eu creo. É que de feito... Para min isto rural, sí e non, sabes? Porque... Non é... O sea, hai concellos máis rurais, digamos. Claro. E ao final estades a un pasillo tamén de Estamos unha cidade. moi preto de dúas cidades grandes como son Santiago e Pontevedra, e ao final, en Valga, unha cousa moi positiva é que podes estudar prácticamente, o sea, quero decir, aquí hai un conservatorio superior, co cal podes facer unha carreira en Valga, evidentemente de música, vale? Quen lle guste a música, pois moi ben, que non ten que marchar, pero podes facer hasta bacharelato en Valga. No, pero gústame que fales do conservatorio porque ti, ademais, estás moi vinculada á música, non? Pensas que son necesarias ese tipo de asociacións ou bandas para dinamizar o rural? Sempre axudan, eu creo que unha banda de música ao final sí que axuda a dinamizar o concello como tal, somos na banda de Valga e xente de diferentes idades, é certo que é unha banda, sobre todo con xente nova, non? Pero, bueno, noutros lugares hai xente de moitas idades e iso sempre axuda, pero como a banda, pois moitísimas outras actividades que se poden facer. Hai alguén máis daqui que pertence á banda, non? Eu. Que opinas que lle aporta a Valga pois a banda ou outro tipo de asociacións que axuden a dinamizar a vila? Pois desde fai moitos anos foi unha agrupación, unha asociación que levou unha nome do Concello de Valga por toda España e parte de fora e, bueno, axudou a integrar nenos, a darlle outra visión. Moitos deles, como a min, que estudiamos música, pois dedicámonos eso. Hai moitos compañeros da miña quinta que se dedican profesionalmente en orquestas e tocaron con orquestas profesionais de todo o mundo, entón penso que se fai unha labor bastante grande. Ao de antes, a nosa zona penso que é unha das mellores, a máis ricas
da zona. Unha por empresas, por logística, o que dixo Lucía, temos media hora Pontevedra, media hora Santiago, pero é que temos 50 minutos Vigo, un pouquiño máis Coruña. É dicir, estamos no centro. E, bueno, para o lúdico, praias no Bran, a 10 minutos, 15. A ubicación perfecta, podese Sí, sí. dicir. Para mí, sí. Falabades antes que moitos mozos e mozas pois, se mudan a cidades en procura pois, dun futuro laboral, pero hai quen decidiu emprender aquí en Valga. Contanos como foi esa experiencia. Pois, falando un pouco das necesidades que había aquí, non había... eu teño unha clínica de máis disciplinas, pero era logopedia, había moita demanda por esta zona e non había unha oferta, entón a xente tiña que irse, se tiñan peques con necesidades concretas e tiñan que estarse desplazando a Santiago, Vilagarcía, Pontevedra, entón teñen tamén o dereito de ter aquí ao final E contar con ese servicio, sí, claro. que tamén o Concello ten unha asociación para persoas de diversidade funcional, que tampouco hai moitos concellos destes habitantes que conten con eso, que tamén está ben. Está un pouco máis vinculado a un pouco toda a vida, non só esas necesidades máis leves, como pode ser unha articulación ou distintas, pero tamén conta con eso. E que trabas pensas que ten unha persoa nova a hora de emprender, de montar o seu propio negocio? O descoñecemento de as cousas que che fan falta, porque nadie te forma nin para facer... Bueno, para emprender non te forma nadie, pero non sabes facer facturas, non sabes facer un trimestre, non entendes o dos impostos, entón para min iso é a maior... Pensas que iso é o que bota para atrás a xente moza a hora de emprender? Non. Non? Hai outras causas? Sí, o feito de que non haxa tampouco acceso a un alquiler, non teñas donde montar o teu negocio, non teñas financiación, porque para financiarte pídenche que teñas xa moito de antes, entón unha persoa prácticamente cero que non teña un apoio de unha rede externa non vai a poder arrancar de cero. E vos animaríades vos a emprender nun concello como Valga? Sí, a ver, que no ámbito audiovisual pois é máis difícil, iso vese moito máis magnificado, porque está todo nas cidades, xa non só fora de Galicia, tens que ir a Madrid ou a Barcelona. Entonces, é un pouco máis difícil, pero sí, o sea, si tuve esa oportunidade de dedicarme a isto aquí, faríao sin problema. Lucía? No suposto de que me interesase emprender, que non é o caso, sí, estaría ben poder facelo no meu concello. Depende do que sexa, o que dicía Julián, hai veces que é máis fácil aquí e outras veces é máis fácil fora. Pensades que o rural conta con algunha vantaxe fronte ás cidades a hora de emprender? Silencio absoluto. Igual, sí. Sí? Porque Que tipo de vantaxes? Ao haber moito menos dos nosos temas, a mellor é moito máis productivo e moito máis factible crear algo teu para ofrecerlle aos vecinos. E supoño que o contacto co público ou clientes será de outro xeito tamén. Claro, ao final movémonos todos nunha zona pequena, entonces casi nos conocemos todos. Entonces o trato de tú a tú é moito máis sencillo, vamos. Nunha ciudad é imposible conocer aos veciños casi que estás ao lado. Cada un anda ao seu e aquí é un pouco máis cercano todo. De acordo con el? Sí, a ver, a competencia é máis baixa e ao final aquí tes máis oportunidades no sentido de que nunha ciudad é como tirarse no medio do mar con manguitos, o sea, tes uns alquileres altísimos, unha inestabilidade económica, unha competencia moi alta, iso fai que sexa moito máis difícil, pois, empezar. Si xa tes un renome, vale, pero para empezar é difícil. É complicado, non? De acordo co compañero ti? Sí, nada máis que engadir, a verdade, que dixeron tanto Julián como Fabián. Iria, ti notaches estas vantaxes tamén que ofrece o rural? Pero vexo un pouco tamén desde outro punto de vista de que moitas veces, un pouco por descoñecemento ou por... Non sei, pensamos sempre que o de fora é mellor. Entón é como, pois, tampouco creo... Mas es unha muller xoven. Eu non o viví moito, a mellor algún caso puntual, pero teño a sorte de non habelo vivido, pero non, pois non creo que este preparada, suficientemente preparada, non creo que sepa abondo, entón casi vamos a ir a esta outra clínica que ten moita máis experiencia e ao final tamén un pouco o estigma
o que pode estar vinculado a unha persoa que ten que ir a terapia, que é como, pois prefiro que non me vexan ou prefiro que non vexan que o meu peque vai a este sitio, porque o que poden comentar, ao final, o feito de coñecerse todos ten a parte positiva, pero tamén a parte de, pois, mira, Sí, que eu tamén. creo que tamén a día de hoxe un pouco menos, eso sí que está máis traballado, pero sí que... Hai que evolucionar nese aspecto. E xa para rematar, pensades que a lingua galega, a nosa lingua na que estamos a falar, supón unha traba ou unha vantaxe a hora de emprender, de montar o teu propio negocio? Ou de comunicarte en redes ou no que sexa? Depende do ámbito que queiras emprender, pero creo que dentro da nosa comarca non creo que sexa un inconveniente. O sea, se te vas afora, sí que obviamente hai unha barreira de idioma, pero dentro de aquí non creo que sexa un problema, verdad? Lucía, Eu creo que unha traba nunca, o sea, en ningún contexto. Todos os que sabemos galego sabemos castelán, ademais, co cal somos bilingües, se non sabemos aínda máis linguas. Todas as linguas que saibas son riqueza, efectivamente, o sea que traba nunca, vantaxe sempre. a favor do que din, en contra, algo que puntualizar? Eu opino mesmo co meu compañeiro. Penso que nunha ciudad moito máis complicado en galego, Pero nunha cidade galega tamén? Che, eu vivín en Coruña e atopar xente que fale galego é moi complicado. O sea, non creo que sexa unha traba, aquí, pero frena un pouco. aquí casi todo Dios fala... Sí, pero aos rapaces pequeniños cada vez máis a xente falalle máis castelán e hai nenos que non entenden que para traballar con eles, se hai algunha limitación máis ou mellor de comprensión ou así, hai que falalles en castelán porque o galego non lle falan e non o entenden. Aquí mesmo en Valga? Sí. En Valga e así un pouco da contorna, non son moitos casos, pero hai varios casos que sí que son pequerrechiños de 3, 4, 5 anos que non entenden o galego, hasta que a mellor non entran no cole e sí que teñen máis lles entran máis por esa vía o idioma e ao final estás privándoos do que decía Lucía, desa riqueza, desa plasticidade cerebral que dota un peque de ser bilingüe. É que é unha mágoa xa que ocorre nas propias cidades en Galicia, pero que agora tamén se este espallando a concellos máis pequenos, pois, bueno, sen palabras, a verdade. Así rematamos o debate de hoxe, o primeiro de 2025, así que moitas grazas por estrear este ano con nós. Graciñas, e a vos vémonos a seguinte semana. Un biquiño.